entonces, cando nosotros empezamos a música galega, empezaba a despertar moito interés. O ambiente naqueles momentos era un ambiente de tremenda ilusión pola música, por todo o que sonara galego, pola reivindicación. Nos enteramos que hai uns rapaces novos que queren facer música galega e tal, pois xa se deu o proxecto para diante. Éramos unhos nenos diante de unha ortigueira que podía haber 15 ou 20.000 persoas. Sí, sí, sí. Influencia moi importante, moi grande, tanto Xorima como outros grupos que compartimos esa época. Xorima estuvo super importante neste renazamento. Antes de nada, hai que explicar o que significa Xorima. E Xorima non significa nada. Non sei que nos preocupábamos por xuntarnos, Sí, pasalo ben. Para min, neses anos, pois o grupo foi eso, non? A gran aventura da miña xuventude. Cámara grabando, vídeo grabando. Acción.